Pois nada, Mars Marcelin, que xa coñecedes de aquí de andar polo Twitch, que tamén de cando vez tamén se pasa polo podcast do Recuncho. Bueno, temos que chamar máis, que aínda xuntámonos aí en Noite Boa e pouco máis fixemos, pero bueno. xa vai chocará. Bueno, pronto. Carlos Pereiro, que para que non o sepa, é director da revista Morcego, que é un PR básico a nivel de contido sobre videoxogos en galego, que se non a coñecedes pasaderos por ali, e que tamén ten un podcast que é a Gruta de Guizamaluque. Que tal, Carlos? Todo ben. Sobrevivimos a estos días de choiva que non acaban. Chover en Galicia é unha cousa que non se viu, Sí, que nunca pasará. Nunca. Está chovendo que non chovera e morrendo xente que nunca morrera. Eso que está. Eso sempre. Pois nada, a idea de hoxe que pois hai un modo no Tetris Effect que digamos que é cooperativo multixogador de 3 xogadores no que facendo, bueno, xogando cas mecánicas básicas do Tetris, pois temos que ir cargando unha barra para eliminar a unha, non sei se eliminar a palabra, pero bueno, vencer a unha inteligencia artificial, porque isto é unha cousa así moi da luz e moi ecléctica. Pois xa estamos aí ca pantalla na retransmisión. Vexo, deixadme antes de comezar ca partida, que vexo que está Farún por aí saudando, e xa están dando aí as moedas para o bote mensual que temos aí programado para a retransmisión de Rock Band que faremos pola que non lle puxeches límite. Non lle puxes límite, acabo de darme conta, pero bueno, hai que xa vexo que tamén hai que forrar. Entón, bueno, que imos facer un directo co Rock Band como fixemos en Aninovo, pero a idea tamén é se lle damos aí un toque estético en canto ao pelo. Entón, falamos de alisar o pelo, en caso de que cheguemos, senón faremos igual. Seguramente sexa 13 de marzo, que é sábado, sí, coincide con máis ou menos o tempo que vai estar aberto este bote. Así que se queres participar, te delo por aí. Para semana que ven xa preparei un gráfico para lembrarlo e non ter que andar perdendo un minuto para isto. En fin, eso, benvidas. Imos darle aquí o Tetris Effect, así que se me aquí un poñelo primeiro plano. Nada, como comezo vai ser un pouco máis relaxada a partida. Así, imos falando tamén un pouco con Carlos, que bueno, tamén Revista Morcego ten Twitch, que se non lembro mal, é Revista Morcego. Sí, debe ser. Eu tamén. Debe ser, porque no Morcego, creo. Claro, no Twitter creo que sí que ao revés, que é Morcego Revista. Pero no Twitch. Sí, no Twitter é que non había, que non outro estaba pillado. Pero no resto de cousas eu creo que tal como soas. Nah, iso pasa moito. Bueno, os que estedes polo chat, se notades algo de niveis de audio e todo isto, que non están de todo axustados, se nos coitades do xente, tamén botándonos unha man, que sodes tamén os nosos oídos neste caso. Nada, deste xogo, claro, ti, Carlos, este telo entre os teus favoritos, digamos, bueno, dos Tetris, tese bastante... Sí, é que o Tetris en xeral, creo que é un xogo maravilloso, o sea, un xogo perfecto. É o xogo por antonomasia de puzzles, non? Quebra cabezas, é o que? E a verdade sempre lle tive moito cariño, non? Eu creo que todo o mundo xogou, non? O Tetris algunha vez na súa vida. Sí, eu creo que sí, mínimo, non? Algunha vez, polo menos. Polo menos claro, para min podríamos chamalo remake, non? Pois é como o exemplo perfecto de como facer algo que xa supón bello, supón antigo, e facelo novo. Sí, porque a verdade, claro, eu neste sí que me... un pouco que busca ser un pouco xa máis artístico, digamos tamén como experiencia artística de expresión, porque se combina moito de música. Tamén, bueno, decidemo vos, porque eu teño un mando que non ten vibración neste caso agora, pero a vos estabos vibrando o mando ca partida? Un pouco, sí. Sí, hostia, a min non, pero debería, agora que eu penso, pero creo que sí que vibra. Porque isto, comentábamoslo, claro, bueno, está producindo esta versión Tetsuya Mitsuguchi, perdade que non estou xogando, non sei falar de xogar a vez, mal invento para un streamer, tamén vos digo. Entón, bueno, claro, o xogo Red que vivámoslo onte, xoga moito con iso, con a vibración realmente non vai con cando te pegas un golpe tal, senón que vai co bombo da música ou co baixo, e que tamén podías conectar un segundo periférico para unha vibración a outro ritmo. Entón, tiñas como vibración en estéreo, digamos. Pois este Tetris Effect tamén ten, non o probei, porque xa teño un mando que non conecta, pero hai nas opcións
aparece opción de conectar un segundo mando só para que vibre. E pídeche se queres que vibre só cas pezas, só ca música ou cas pezas e música alternativa. Entendo que entón un mando vibrará igual, pois que sei, pois co bombo, e outro pois igual co sintes ou con outro tipo. Entón claro, un xogo sí que busca moito eso que chama a sinestesia, isto de provocar, Sí. de andar chamando os diferentes sentidos. É moi curioso. Aínda que hai de dicir que no modo historia é onde se ve mellor, eu creo, todo isto, e se disfruta máis da música que crearon. Sí. Claro, todas esas notas que ides escoitando realmente son con toques do noso mando. Cando desprazas a ficha, son a nota. Cando rotas, son outro tipo de nota. E que xogan todo con ese tipo de cousas. Entón sí que... A ver, tes que torear un pouco tamén o que é a música electrónica, un pouquiño. Tampouco é unha cousa super agresiva, pero para partidas longas ben ter certa tolerancia a música electrónica. E claro, coméntanos por aí Javi, que constame que ten gafas de realidade virtual, e claro, que en realidade virtual este show que está disponible, que está... Debe ser unha maravilla. Sí? Porque tamén eso, o Red tamén era un destes que tiña realidade virtual. E aquí, claro, por exemplo, no modo que citaba Mars de modo viaxe, que le chama, o modo dun xogador, sí que che deixa un pouco mover o joystick, mover a cámara un pouco, como se estuves así, falseando un pouco a realidade virtual. Non é o mesmo. E sí, vexo que hai máis xente que probou as gafas de realidade virtual. Xa diré desde onde as sacades tamén, porque... Sí, claro, eso non é só para Play, non? O sea, o modo de realidade virtual. Tamén o hai para Oculus, creo, e algunha destas máis. Pero bueno, que ainda así, claro, é unha inmersión interesante. E nada, como vedes eso, cada vez que nos xuntamos aos tres escenarios, pois nada, temos que facer un pouco como ir sumando liñas entre os tres, cantas máis sumemos, máis lle facemos subir a liña de base do Piscis neste caso. Vemos aquí que isto un pouco tamén digo decir tarot, non, zodíaco, pero bueno, en fin. Nada, pois mira, xa que estás, Carlos, se nos queres comentar un pouco como xurdiu o tema de Revista Morcego, porque aínda que levades xa ides polo terceiro aniño, pode ser, non? Ou... setembro de 2018 aparece por primeira vez, non? Como digo eu, aparece, faise pública a páxina, o mellor dende maio, máis ou menos. Levaba aí, pero é cando aparece, vaya. Entón, son 2 aniños e pico, sí. Se que fago xa pregunta ou en aberto ou máis concreto. En aberto sería, por qué? En pechado non chamo pecha. Digo, que por que xurdiu idea? O sea, por que colles un día e dices, pois imos facer aquí este invento que Revista Morcego. Porque eu son moi de, joder, cando queres que exista algo e non hai ese algo, pois moi faino ti mesmo, non? Faino ti. Dicía, non hai página de web de videoxogos en galego. Pois molaría que houvese, non? E como sei que ninguén, ou parecía que non había traza de que ninguén a fixese, pois dixen eu, bueno, pois o mellor podo facela eu e adiante, non? Con esa idea. E así foi. Non houve moito segredo. O momento que cando paro de hablar é que estou... Sí, no, sí. E que igual... Mirando onde meter a historia. Se decía máis, igual facemos unha pausa entre niveis. Nada, eso, que bueno, tedes sobre todo bastante cousa de actualidade e tamén algún artigo así máis longo, un artigo mensual bastante máis tocho, que aparte isto levaríanos a falar do Patreon. Pero bueno, imos facer sí, se queres, contámoslo con máis calma, cada non estemos aquí con fichas en movimento. Na pausa para publicidade. Na pausa para beber. Exactamente. A ver, isto onde meto aquí, veña. Meter en algún lado, porque senón... Claro, isto dos VR, que haberá máis? Haberá máis VR ou PlayStation 5 por aí? Cal estará máis dado de...
Xa, que PlayStation 5 xa venderon 5 millóns, entón habría que ver cantos VR de vendeu Sony, non? Claro. Bueno, Acabaos. mandaron por aquí beber, por se queredes E a Mars, sumarvos. Sí, Mars, que máis? Mars é piar do Tetris. Que aparte entraches aí, ao final pues, fixeches oficial, hai unha marca en speedrun.com, no? Co Tetris 99 Sí, a ver, modesta, pero vamos, dentro da saúde. Isto de dentro da saúde levame a momento grelo, de que eso xa estaba fora da saúde. Sí. Ai, este é o que te quita unha liña polo medio. Sí. Claro, cada enemigo ten así como unha especie de trampiña que nos pónganos para dar. Por exemplo, agora non podemos facer caer as pezas rápido de todo, hai que darle para baixo. Que isto, según se mira un momento, pode ser mellor case, É que hai moito de tolo aquí nestes, que polo menos eu son de moi de cagala eu sen que, o sea, cagala eu, non a máquina ou Pois sí. Boa, Salcaini, claro, non me soe gustar cando a máquina interrompe o teu, porque o Tetris tamén é como moi te saca un pouco estas cousas que fai a máquina, te saca un pouco dese modo Tetris. Non sei se me explico. De estar ti co teu zen, co teu Zensui. Sí, exacto. Na túa movida. Sí, na túa movida. Pregúntanos por aquí Fernando RQR, compañeiro de Radio Galega, do como que non, para cando un Gartic Phone. Pero a verdade é que non coñezo o que é o Gartic Phone. Non sei se vos algún de vos dous. Gartic Phone. Non, a verdade é que non. No, ahora mesmo, non, así de cabeza. Pois nada, logo se eso botolle unha ollada. Sí. E nada, en este momento o que nos puntúa o xogo máis é cantas liñas facemos. O sea que aquí neste momento hai que aproveitar. Eu, Charlie, non sei se eres da mesma escola que a min, que é desto de ter unha peza na reserva e a que tes non che val, cámbiala e é a mesma. Digo, porque isto xa levo Eso estivemos no mesmo barrio. Porque, sobre todo a parte pásame cos cadrados, que é o máis útil de todo. Cos cadrados. Ai, sí. Mira, aquí teño. Ai, perdón. Mira, bueno, poñer aquí. Ese sí que non hai opción. Mira, vou joder aquí un cadrado, mira. Aquí había un cadrado perfecto, pero vou non meter aquí dentro. Que non estou ainda familiarizado con que son o vermello, perdoade. Non, eu non sei nin... Ás veces non sei nin ansolos, Bueno, pois estas fases, digamos, van en rondas de 3 en 3 signos zodiacais. E hai que ir tirando. Sí, este é o nivel fácil. Sí. Digo máis con cara de aburrimento, en plan, me facendo aquí xogar unha cousa. E que tal as experiencias? Todas as mesmas Perdón? fichas, non? Cada quen ten as súas fichas diferentes. Sí, Eu creo que sí, porque igual ao comezo si comezamos cas mesmas, pero tamén corrimos cada un aí. Eu creo que tes que... Xa. Non, pero por curiosidade, sabes? Que o mellor é tamén ver como cada quen. E así de primeiras, que tal a experiencia da Play 5? Joder, pues moi ben, claro, ¿no? A ver, a máquina é un maquinón. Estes maquinóns que, bueno, requería xa cambiar, ¿no? Mellor que se tes un PC, pues non notas tanto a diferenza, pero de Play 4 a Play 5 si hai un pequeno mundo, ¿no? De Play 4 Pro, de que sexa, vaya. E notase o do ruido, por exemplo, si que un canteo. Non hai ruido, quero decir. Está ben, pero claro, é unha consola que ten que estar ben, evidentemente, polo prezo, por todo. Opa, isto vai pa aquí. Aquí. Sí, este é o ramo das conversas que vamos facer tú todo isto, porque tamén estou... Sí. Exacto. Vai ter que ir aquí. Hai que meter por aquí, polo medio, creo, así en plan ao show, porque senón... Sí, eu aquí xa rompín... Ai.
unha liña. Aí tes. Aí está. Aquí, deixa a mía aquí. Aquí. Mais. Ai. Oh, que tal? Iago. Bueno, están 8 líneas, que están bastante ben. Non pasa nada, está ben. It's okay. Veña, que teño aquí unha. Dade que teño unha. Aí non entrou. Va, casi. Digamos que estos son momentos de que hai que concentrarse. Por aquí cada un co seu rollo, bueno, pois vai co ritmo. Efectivamente. Play 5, pois Play 5 guai, de momento ben, como digo eu, teño un xogo, o sea, tampouco tal, pero bueno, é certo que como ten aí o PS Plus, pois podes xogar a case todos os comillas clásicos de Play 4, non? God of War, Uncharted 4, cousas así, entón realmente, pois non, tes varios xogos os que botar un pouco o dente, no caso de que quedes con máis gana despois de Dark Souls e de non gastar cartos excesivos, Claro. Porque o prezo dos xogos de Play 5, bueno, pues, hai que velo. E claro, o do tema da retrocompatibilidade, porque sí que teño visto algún vídeo por aí, pero tampouco estou moi seguro se entendo como funciona. Porque se estou vendo, por exemplo, xogos que incluso viñan de Play 3 ou Play 4, que digamos que ten como unha versión que rinde mellor, por explicar, é que non sei moi ben como funciona iso. Sí, no, hai xogos que depende do desenvolvedor. Hai xogos que teñen un parche directamente onde se vai ver mellor, non? O sea, onde o mellor podes velo en 4K. Sí. Resolución máxima máis 60 FPS. Iso depende do xogo. É dicir, por exemplo, Bloodborne non ten iso. Non ten un parche para Play 5. Funciona en Play 5? Sí, funciona ao máximo que pode en Play 4, non? O sea, pode ir un pouco mellor. Pode ser un chisco mellor, pero non ten como unha versión mellorada, sabes? Sí, igual é só un tema de cargas porque funciona mellor a máquina, máis que o xogo lle tocasen para... exactamente, pode notarse aí un chisco e tal, pero non é un xogo que teña un parche deseñado para iso. Por exemplo, God of War ahora sí que meteu un modo que vai a tope de gama, non? De 4K, 60 FPS e tal, si o crearon. En plan, depende un pouco do desenvolvedor, creo eu. Microsoft isto é que ten un nome, por exemplo, Microsoft ten unha tecnoloxía que é Smart Delivery, creo que se chama, ou algo así, Smart Delivery, non, Smart, non me acordo agora, onde fai que os xogos automáticamente reciban como un punch, non? De mellora. Pero bueno, en Play 5, en teoría, funcionan todos os xogos de Play 4 e tal. Bueno, todos non, menos 4 sacaron unha lista como que non iban, pero era unha listiña moi pequena de 4 xogos, literalmente. E nada, de principio ten retrocompatibilidade con Play 4. Con Play 4. Boas, Dinaf, que bueno, pobre Dinaf, que hoxe estivo lle dando Tetris Effect, porque aquí o Game Pass chívase de todo. E que tamén estivemos xogando con el bastante, pero bueno, quería convidar a Carlos porque sei que estar no Tauro porque é como todo mecánico das feiras, tío, vas para arriba e para baixo, no dos nenos cando subías no... Pois non pensara, pero sí seguro que ten algo que ver iso, Non sei, o sea, digo eu, o sea, bueno, non sei se os creadores deste xogo saben o que é as barracas, tío, non teño ni idea, porque hostia, é verdade, no, o das barracas así, o toro mecánico, o sea, o toro mecánico sí, pero sabedes os toros que digo eu, non? Os que son así como moi longos, o sea, suben os nenos en riba, en plan... Non sei exactamente se os mesmos. Sí, esa vai para reserva. Logo explico, logo busco unha imaxe. Típico do San Froilán, ou típico das Peregrinas de Pontevedra, destas festas de vir as barracas. Que así, lo que me dis, máis que touro, soname un que lle chamaban a sartén, creo que era, que ademais ven, bueno, a tixola, perdón. Nada, que metías aí a 14 persoas nun círculo, e no medio había unha colchoneta, e o círculo movíase en todas as direccións case, e a darlle. Ajá. Eu teño que aparcar isto. Donde aparco isto? Pero mete aí, ven. Sí. Non sei, bueno, xa está. Non sei, eu tampouco. É que olvidouseme. En calquera sitio. Esa era a barraca grande. Esa é preciosa. Eu creo que esas malvas atravesan. Ou por su niña. Non sei. Sí, quen son eu? Joder, que a veces esta me confundo. Que apocha arriba de todo. Eu creo que atravesa. Non sei. Sí, nada, eso, dicía que Dinaf lle estivo dando,
E aparte, bueno, con Dinaf xa estivemos falando que en breves, a ver se pa semana ou pa dentro de dúas tamén lle facemos aí un directo colaborativo. Pasa que andamos ainda topando o xogo, porque isto tamén, que falamos moitas veces, aquí está ben streamear, pero non todos os xogos se disfrutan igual se estás pendente igual dun streaming que se estás... Non, é verdade. Entón eu sí que agradezo moito a xogabilidade arcade para facer streamings. Se non metemos Sí. un Final Fantasy VII Remake, eu arruineino por intentarlo gravar naquela época. É un xogo que igual disfrutaría un chisco máis se non me puxese aí a tomar un pouco como estamos grabando. E quería Xogos nos que tens que farmear moito, por exemplo, eses son así un pouco interesantes, eu creo, para a audiencia. Quizás. Bueno, podelo facer un pouco como está en formato Just Talking, ou isto de parola. Sí. Claro, non sei. É que eu, tamén é certo que simplemente xa sin pensar na audiencia, ás veces mellor é que como o sea, que non hai xogos que eu non me gustaría xogar streameandos, pero non porque se aburro o público, senón porque mellor non quero xogar os eu, non sei se me explico. Sí. Sí. Plan, que teñen un rollo que mellor prefiro xogar os eu sen facer ningún comentario ou andar aí, non, como é unha streamear ao final precisas esa atención de ter que ter algún comentario, non? Sí. Non? É como, home, senón para que streamea, non? Un pouco é a historia. Correcto. E aparte eso, a mí me parece importante, en a que hoxe estamos pasando un pouquiño de eso, de interactuar co chat. Bueno, ahora pregúntanos aí Farun, neste xogo neste modo de xogo non se perde. Pódese, pero pasa que hoxe estamos aquí. Sí. Estamos aquí a dupla, a tripla. Perdese é bastante fácil perder. Sí. Vaya, por experiencia, vaya. Sí, de Vale, as moradas siguen pa baixo. Sí. En plan, Sí. E creo que o que dixen Mira, antes que fíxate, outra vez. exemplo claro, tamén para que vexa a xente que está no stream. Ahora meto isto para baixo e vai todo. Aí gaña gravidade. O sea, esto Sí. Ah, perdón, jolín. Esperando, a ver se baixa. Jolín. Esperando por ti. Veña, volvo. Que ben queda ese cadrado. Aí. Sí. Pim. Vale. Po. No, estamos aí fodendo, no tipo. E quería preguntarche polo mando. Porque Hostia, vale, é verdade, é o máis importante, porque a verdade é que é o máis importante do que se pode falar de Play 5, porque os xogos, evidentemente, o Demon's Souls, pois sí, claro que mola, vese ben e mola. Pouco máis que decir, se che gustan os xogos de Miyazaki, perfecto. O mando, a verdade, se hai algo que de verdade parece que cambia ou ves que hai un avance significativo, pois vai por aí, non? No mando de Play 5. A vibración, a verdade é que se nota. Sí. Joder, onde meto eu? eu guardei as dúas horas fixen. Acabo de asustarme moitísimo. Sí, concentración. E aparte, o sea, aparte de que tes un xogo, entendo que tamén non estás contando o Astro Boy, porque o Astro Boy ven, digamos, ca máquina, non? Sí, ben preinstalado, además ben preinstalado, o sea, xa non é cuestión nin de cargar ou de sabes, de instalalo ti. Para nada, xa ben instalado completamente, de darlle play e xogar. E a verdade é unha homenaxe moi... Está chulísimo, o xogo, en plan o Astro Boy. É moi interesante xogalo para ver o que podes facer co DualSense. E sobre todo porque un fermoso percorrido por la historia de Play... Joder, estou na liando, Non te preocupes, que imos ir aquí en modo... No, pero liada de... Aí ven un xigante, ala, De palmar, ven un xigante. Nada, tranquilo, Moi mira. fácil. Imos, xa está, veña, aguanta. Vale, aguanta aí porque No. Nada, veña. Que desastre. Bueno, Nada, ya. podes revivir. Sabes que podes revivir, non? Sí. É Vale. un pouco difícil, porque tens que seguir o ritmo. Bueno, para mí é difícil porque sigo fatal, non teño É lento. ritmo ningún, pero É lento. Se non é iso, con... sí. Dale. Ai, perdón. Bueno, sí. Aproveito para falar o do DualSense. Pois notase un cambio drástico. Que a min o mando de Play 4 e o mando de Play 3 parecíame Ui. Bueno, o de Play 3 pareceme un mando malísimo.
E o de Play 4 o final é que pouco partido lle sacou a xente a esa pantalla táctil, non? É dicir, non... Sí, nin o 4 altavoz. xogos. Xa non... Altavoz, eran 4 xogos que... Xa estaría. Pois xa está. Vale, eran 4 xogos os que lle sacaban eso do panel táctil e pouco máis. Hostia, unha C, tío. Basta. Claro, é a metade da dupla. O sea, está, no, Carlos e máis eu somos unha parte da dupla e a outra dupla é máis. Se vos parece... Mira, temos pausa para... Pero Hai se pausa. non lle damos en 15 segundos. Claro, bótanos. Pero creo que podo cargar. Vale, imos ir co seguinte nivel, que por lo menos así que ainda comenzamos Sí, dale. de relax. Isto que o mando, pois eso, notase bastante o da vibración, pois sí, o da tecnoloxía, o dos gatillos, que non baixan, que sí, que tal. E que eso... A verdade é que mola. Claro, que eu dos gatillos lembroume eso, cando ibas a recreativas, e por exemplo xogando un xogo de volantes que che pega un volantazo ou que está máis duro, entón claro, Sí, non? lembrome ese tipo de cousas. Pois sí, pode tirar por aí. Dende logo mola. O que pasa é o de sempre. Se os xogos third party, non, claro, vanlle sacar partido ou non, porque claro, eu sei que decían que por exemplo, Resident Evil 8 sí, pero haberá que ver canto, non? É que claro, son xogos que se diseñan para xogar en PC, en PlayStation 5 que está pasando? Como se di esta en Xbox, entón non sei ata que puntos desenvolvedores pues van perder tempo en deseñar medidas, sabes, só para unha consola ou sí, non o sei. Sobre todo porque se aínda que lle implementes ese tipo de cousas ao xogo na versión de PlayStation 5, non pode ser unha cousa tan vital que non che permita xogalo nos outros, quero dicir. Claro, exactamente, o sea, pode ser un detalle, poderá ser unha historia, claro, pero non creo que sexa algo fundamental, ¿no? Ou sí, en principio non, entón quedará reservadísimo para os exclusivos. Claro, cousas que tamén cousas que temos, por exemplo, tamén na Switch, co tema da vibración, que tamén é un pouco, digamos, máis en distintas intensidades, pois hai xogos que che din para atopar un tesouro, por exemplo, pois canto máis vibra ou canto distinto vibra, máis preto estás. Sí, é dicir, a vibración de Play 5 podría ser, por comparativa, unha vibración de Switch moi evolucionada. Vale, o sea, notas se pisas neve, notas se estás en terra e podes mesmo sentir pola vibración e os gatillos que arma estás a levar, ¿no? É bastante interesante. Plan, eu, dende logo, creo que sí. Creo que lle poden sacar bastante partido. Pois a ver se o usan, porque sí que é verdade que, por exemplo, da Switch, que poidas desconectar os xogos, eu non vin máis que nos Marios o uso dos controis, de que teñas que facer xestos e cousas así. Por exemplo, eso na maioría de xogos non está implementado case. Claro, que son cousas moi chulas, pero que sí, logo moitas veces non teñen saída, ou os desenvolvedores din, mira, que pa que? Non sei. Sí. Veremos, veremos que pasa con Play 5, se de verdade ten saída. Oxalá, eu supoño que a vibración sí, ou quero pensar que sí, porque a vibración de verdade que é unha chulada boa. Se nota e paga pena que sigan por aí. Sobre todo nos first party, evidentemente, os xogos propios de Sony, pois seguro que vai ter leria. Nosotros, bueno, haberá que verlo. Oxalá que sí, oxalá algún desenvolvedor pois aposte directamente por meter ese apartado ainda que soses nunha consola. Pero vaya, hai que coller o Astro Boy, o Astro Playroom e flipar un pouco, non, bueno, menos mal, ainda non soy mal. Pon aí iso. Non, teño que metelo aquí. Solo, vou fastidiar aquí o sitio. Nada. Nada, coméntanos Farún, que por fin acaba de poñer o chat de forma cómoda para verlo mentras xogo tras 20 minutos. Tamén de Play 4 do táctil, que o que usaban bastante ben era o Astrobot que era de realidade virtual. Estamos aquí cos claro, pero un xogo de Play. Claro, é diso. É parte de xogo exclusivo.
Temos aí corresponsais hoxe de VR aquí no chat. Isto está Maravilla. Esta maravilla. Boas Lobeira Today. Nada, que está aquí Alcain dicindo a verdade que Mars está nos facendo de carry, aí de mala maneira. No, Carliños, é tontísimo. Termino máis. Son tontísimo, para. Estou volvendo todo, estou saboteando a partida, perdón. No. Que va, Home, eso se arranxe. Desde está bastante guai. Mira, xa está. Feito. Xa estou. Para que máis? Nada en tu cara. Para que? E con respecto da vibración do mando, por exemplo, eu creo que sí que eso é máis como máis interesante para a xente. Eu creo que non é tanto cambiar a experiencia de xogo, é máis un añadido. Entón eu creo que sí que hai xente que se vai animar a facer algo para iso. Exactamente, a mí gustaríame que evolucionase un chisco máis, porque tamén é o que máis notei de Next Gen. O sea, se hai algún cambio que digas, de repente no. Nos gráficos, home, si vese o Demon Souls vese ben. Pero bueno, pues o que, non? Tampouco aquí vai a reventar, o mellor non creo que lle reventa a cabeza a ninguén. Pero no tema vibración e tal, pues home, hai un algo aí que parece que mola e que podría ser explotado. Pero vaya, hai que ver como que significa iso? Que fai iso? Non teño moita Non temos idea. moi claro, porque xa nos hai outro día. O sea, non nos matou moito. Vale. Esa é a parte que temos. A ver se comenta alguna cosa máis por chat, non. Lembrarvos que tedes por aí na... Vou estupar eu. No, menos... Quedan aí, na que as destrúas quedan aí. Quedan aí, vale. Ah, vale, sí. Sí, como... Sí, é como que teñen unha segunda capa. Esto sí que é o peor, o xiro este. Hostia, a min ata me veu ben, Claro, o sea, depende, pois que esteñen desordenado, non te estou chamando desordenado, Charlie. Digo unha coyuntura que pasa. No, pero tiña aí como a mierda aí colgada, pero quedoume mallado. Sí. Ai, así que non baixaba. Vale. Toca a mí, ¿no? Claro. Esto aquí. Ai. Bueno, Dinaf, eso, que vai cear de por aí. E a xente do chat, como é xente como dai e se ben educada, dille que aproveite, pois nós tamén, que Por suposto. é o que nos diferencia as persoas dos bots, que dicimos que aproveite cando xente vai a cear. Exacto. Exactamente, ¿no? É o único que nos diferencia. Ciertos bots, sí. Bueno, Alexa, cuidado, Alexa, se lle dis bos días, que tal estás? Sí. Bos días, tal. Espero que teñas un bo día. Bueno. Eu sei que nunca chegaremos á guerra coas máquinas porque xa está miña nai todos os días para darlle os bos días e preguntarlle que tal. O sea, sei que en ninguna simulación as máquinas vanse volver en contra nosa porque a miña nai está traballando para que iso non ocurra. Non é unha broma, dirá a xente. Non, seguro que saluda, sí. Digo vos, en serio que saluda. Bueno, Que lle pregunta que tal estás. esa é... Incluso Sí, cando chegou o fin de ano díxolle feliz ano, Alexa. Feliz año a ti tamén, bueno, o nome da miña nai e tal. Sí. Va, pero eso é o típico que cando se volvan contra nós sairá esta Alexa heroína de todos dicindo non, eu teño lazos cunha humana. Xa pode, porque de verdade, eu creo que fala máis con ela que con calquer outro ser humano. O, bueno, agora mesmo seguro, porque miña nai que non Claro. pode sair da casa e tal, pois agora mesmo mallao, o sea, non... Sí, se te aburres, a ver, teño digamos da de Google, de cando contame de non sei que. Logo, según o uso que lle de cada quen. Pero vaya, mierda de pesas, virgen dos pecados que me tocaron aquí, A mí nunca me recoñecen o que digo. É como... Ai, non sei. A ¿No? mí sí, pero na casa non pasa con toda a xente. Di aquí Farún que este xogo que é como ver o lume dunha cheminea, que acabas pasmando inevitablemente. Sí, e sobre todo no modo historia, eu creo que é onde máis pasmas, porque a música, a melodía e todo iso é brutal, O fondo, digamos, cas luces e todo iso. Si entras nun trance bastante Sí. ayuda. Importante. E o dito, insisto, que agora, claro, estás escoitando notas, pero realmente, cando xogas ti só daste máis conta de que todo movimento que faz comando fai música. E iso é unha experiencia moi tonta, moi tola, pero moi satisfactoria. Sí, é moi bestia, o do mando movendo e tal, é moi satisfactorio.
Coméntanos por aí Alcain. Sí, voume atrever a ler mentras estamos na fase esta. Ou estou facendo tempo para rematar a fase esta. Bon momento. Que liadiña, A ver, é que eu pola miña panda non estou liando moito por aquí. A ver, poño isto aquí, moi ben. Mira, esto... Sí, aí, perfecta. Eu onde meto isto? Aí. Na reserva. Bueno, oito están ben. Dice Alcain que había uns estudos sobre o uso da cortesía que cando falas cunha máquina dicían que non deixan de ser un reflexo da nosa humanidade. Se o leo peor non me sai. Ou algo así. Que non lle preguntemos moito pola idea. A ver, é verdade. Sí, Se nos os creamos... Eu lembro a historia dun bot de Twitter que non lembro exactamente que compañía fora, pero creo que unha tocha, en plan, non sei se dicirvos que algo de Microsoft ou así, que puxeron un bot en Twitter con inteligencia artificial e que ao cabo de 18 horas, o sea, aprendía da interaccións dos chíos. E que ao cabo de 18 horas unha cosa así, en plan, decir cousas fascistas ou nazis, o sea, cosas sí, bueno, non é moi difícil, incluso a peña medio tonta xa o fai, o sea que un robot ten que ir a tiro fixo, vaya, o sea, hostia. Exacto, o reflexo da sociedade, ni máis ni menos. Sí, bueno, estamos dicindo eso, que o xogo moi agradable de ver. Iso que esta fase a música un pouco xa máis de... Un pouco chimoballo. Sí, pero un pouco eso. É máis de tecno xa un pouco máis opresivo, non é tan Chimoballo Ibiza. non, que mellor aquí Mars non coñeza Chimoballo, pero Non. Home, bellísima persoa. Somos boomers. Non, bueno, é que bueno, ti tamén andas polo Twitch, pero aí da xente de Twitch en galego cambia a de boomer todo o rato. Oxe que preguntaba a conta de Twitch en galego. Quen daqui coñece que era Justin TV? Eu. Vale. Eu votei que sí, e houve outra persoa que votou que sí. Quero explicar de que é iso. Pois igual que a Mena logo foi Orange, por exemplo, pois Justin TV logo foi Twitch, non? Explicado así rápido. Vale. Bueno, ti acordas perfectamente. Wanadu. Bueno, o chat de Terra. O chat de Terra, hostia, o chat de Terra. Que dis? Mira, nos chats, a hostia, o que falábamos polos chats con peña absolutamente descoñecida. Non sei, o sea, o dos chats sí que é algo que é difícil de explicar a día de hoxe, o sea, o funcionamento puro de que puta tolemia era iso, de que gracia tiña. Sí, e aquí, bueno, vemos que Alcaine por menos cita cousas tamén que é o IRC camuflado. Di que o chat de Terra era un IRC camuflado. O IRC, sí, era un IRC, sí. E claro, é que isto tamén nos leva a outro tema, que eu no chat de Terra de pequeno pensei, bueno, isto é un sitio en galego, claro, Terra, galego. Hai que aprender latín, rapaz. Claro. É Zarajón, Zarahome, ¿no? Ui, pero eso coñezo xente, que entrou nun Zarahome. Eu mesmo, creo que cando se iba, o sea, cando vimos que era Zarahome, nos pensábamos en Pontevedra que era, pues sí que sería de, non sei, de Zarahome, claro. E logo xa vimos que, vale, Zara Casa, vale, ok. Tería todo sentido, en verdade, que fose Zarahome. Sí, non sei, acórdome perfectamente de cando chegou a Pontevedra que isto hai bastantes anos, porque isto de ter por lo menos máis de 15 anos ten que ter, segurísimo. Hostia, vai. Ui, mira un momento o chat e empeza a caer isto aquí. Agora leo a Farún, que sí que escribiu. Correcto, agora que podo respirar un pouco. Dice, a saber cantos acomplexados dicían que chateaban en tierra para non parecer de monte. Os putos bots, tío. Esos eran os putos bots. Ay, que mundo. Joder, Terra, Dios mío. Mira que pasaron antes. Mars, ti tiveches Messenger? Eu sí, cheguei ao Messenger, vale. pero tarde, ou seja, cheguei ao Messenger e o ano cambiouse. Na prórroga chegaches, que, o sea, en plan... Sí. Ollo o buscaminas de Messenger, Modo
multixogador. Ollos zumbidos do Messenger. Ollos zumbidos do Messenger. Ahí está. Eses zumbidos non sei exactamente claro, os zumbidos, xa non me lembraba os zumbidos. Porque os zumbidos son unha cousa Sí, joder. pero Messenger Plus xa, que era unha cousa. Había como... No, pero chegou a ver, no Chegou a ver, normal, chegou a xa. ver normal, Sí, sí, implementado. sí. Sí, era un coñazo. Era un coñazo. Ostras, sí. que o Messenger No Plus era unha versión como era non oficial, ¿no? Eu creo que era non oficial. sí, non E a sei. peña metía yo para ter como desbloquear emoticonos, Sí, era un pouco como, sí, como O que me DLC. flipaba do Messenger, perdón, por off topic, pero eran como poñíamos os nomes, as letras das cancións. Ai, sí. A través desa posibilidade facíamos unha meta historia que era intentar ligar. O sea, eran mensaxes encubertas, lamentables por outra parte, por suposto. Sí, porque a cultura De cara á persona que nos gustaba, pois tirábamos ficha a través das letras de cancións, pero escritas no noso nick de Messenger. sí. O cal é unha estrategia penosa, Bueno, pero é moi similar a que siguen practicando algúns en Twitter. Tampouco é. ou no Instagram esas fotos con Ou esos no textos, Instagram, eso, Bueno, eso, non cambiamos tanto, Pois do non cambiamos. Messenger pasou ao 20, porque eu lembro as letras de cancións no 20, era todo o rato. Sí, ademais 20 durou bueno, non sei se durou moito, pero eu tiven, vaya, eu sí. Ata 2013, non? Ou así. No, pero eu pechei, pero acórdame de ir de 20 a Facebook. Na Sí, universidade, xa na universidade o 20 xa non empecé a non usalo. Porque había demasiado pasado aí. Demasiado pasado, Sí. exacto. Sí, era demasiadas cousas que non. Ui, Que non podo mirar o chat. Sempre me pasa esta cando miro pa chat. Que di Farun hostia, que pero isto non ficou moi rápido. É que este o ataque que ten é modo rápido e non sei que. O Scorpio. sea, que precoz. modo precoz. Modo adolescente. Dinos, está o que iba a dicir eu, que xa o cita Brais Camposino, o Fotolog, que eso xa é Fotolog. Fotolog, eso sí que ben traído. Ben traído. ben traído e aparte Fotolog era unha cousa ben vela, na que dedicabas cousas a xente. sí. E podías por musiquiña, no? Aquí en Pontevedra houve algo chamado Sflog, que dependendo da zona de Galicia tiñas un ou outro. Unha En franquía. Lugo, por exemplo, había Metroflog, Metroflog. levouse bastante. Ah, o Metroflog, sí. Pero aquí en Pontevedra era Sflog. Era sobre todo Sflog, era similar, todos estes evidentemente eran similares, pero podías pagar por música. E claro, valía €1 e pico, ¿no? Falando dun SMS de merda a algún lado. Era un mundo, era un mundo. Ese Mundo non, de sensacións. non o tiño ubicado. Estaban aquí dicindo xa Internet 101 que estamos facendo hoxe. Bueno, ninguén sí. está falando todavía de como se escribía daquela, porque eu o que veía escrito no Metroflog e demais estaba todo en mayúsculas e símbolos moi extraños, minúsculas e bueno. Sí, supoño claro. que depende de quen, pero sí que esa etapa. Sí, eso pasaba tamén. Eso estaba ben. Pasaba tamén nos estados do Messenger. Eu lembro máis aí casi que no Sí. Sí, esos estados aí. E aparte, é raro era que non estuve esa palabra rexulón, escrito con ceros, esas oes. Bueno, agora Eu igual. que son moi fan de internet vello, porque eu cheguei moi cedo a internet, en plan, meu pai era un tipo, bueno, é un tipo está vivo, por suerte. E sempre tivo moita curiosidade polas novas tecnoloxías, en plan, sempre estivo aí. En plan, entón tivemos ordenador relativamente rápido na casa, destes ordenadores con orellas, como dicía eu, porque lle poñías os altavoces pegados ao monitor, ¿no? Entón fomos sempre así como un pouco rápidos. E tamén tivemos internet moi cedo en comparación con amigos meus. Joder, tardaron 1000 anos en ter internet na casa. Eu tiven a sorte de telo bastante cedo. Sí, é verdade, eu antes de Fotolog xa non me ven nada no disco duro. O sea, sería o IRC o de Terra. Sí, no, eu acórdome que a primeira vez que entrei en internet sei que foi no instituto do meu pai. Bueno, meu pai é profesor, está xubilado. Ensinoume ali o que era internet, non? Tiñan internet no instituto.
levoume un día ali a ver o que era internet. En plan, isto é internet, pillo. Nada, o que facía eu, o que puiden facer, acórdome de entrar en Netscape, que era un navegador, e ali buscar a través dun buscador que creo que era Alta Vista, probablemente. Seguramente, sí. Imaxes de Pokémon. Sí, e as imprimía. E que, Sen máis. e que xusto isto que acabas de citar, comentaba o luns eu que estaba aí abrindo uns xogos da Saturn e vía que dentro deles tiña unhas follas de impresas. Eran trucos que eu buscaba por internet, porque naquele momento igual non che salían xa na hobby consolas de turno tal. Entón tiña en cada xogo tiña aí unha folla recortada cos trucos aí en inglés. Sí. Seguramente de GameFAQs, que debe ser esa web que leva aí a vida tamén. Sí, tamén, claro, tamén usaba no ano 97, 98 para buscar carátulas de videoxogos para os xogos piratas da Play 1. Correcto. Tamén. Correcto. Coverlandia, creo que se chamaba una o algo así, en plan. Segura, mítica de CDs, quéreme soar. Farún está odiándonos un pouco, pero di que maior son. E eu que paguei por chamadas interprovinciais para acceder a unha BBS, que non me ven agora mismo que é unha BBS. Non sei se vos ven a vos. Chamada interprovincial. O sea, años pues decían que va, eu pensaba que, a ver, eu son do 90. Recordo estas cousas porque tiven acceso semi rápido a internet, pero hai xente da miña xeración do 90 que tampouco lembra o modem de 50, o sea, o de que facía ruido. Sí, precioso, O sea, nunca o tiveron ese na casa, directamente pasaron ao ADSL de Telefónica ou algunha carallada desta. Pero eu sí o lembro na casa e non poder coller o teléfono, claro. Hostia. Vale, dinos Farún que o BBS era unha especie de protoforo. Non me preguntedes como medio tempo a lelo, porque tampouco teño moi claro agora mesmo. Pero como facedes pa... Pero eu nin vexo as fichas. Eso é rotar e ata que ves que encaixa algún lado, que senta ben. Por lo menos na miña estrategia. Pero mira onde estou, Estou na merda. Vale, hai que facer algún Tetris, Mars. Aquí delegando. Delegando en mí, moi ben. Bueno, se me ve unha barra teño aquí. Se me ve unha barra teño onde metela. No, perdón, no. Uy, vale. Pues nada, é ser revivo no seguinte, creo que na seguinte podedes matalo, No, pero intenta revivir agora, se te deixan, porque ti vai subindo aí esa barra. Que barra? Claro, preguntaba antes si sabías revivir. Intento contarche. No, pensei que sí, pero doume conta que non. Ves ese circuliño que vai ese como co ritmo da música? Pois xusto cando está baixo de todo, cando está máis pequeniño, eso, aí estás. Eso, pois nada, paciencia. Hostia, teño que aplaudir, o sea, é patético este modo de revivir, porque como aplaudirme a mí mesmo de venga, Carlos. Estános animándonos. A mí non me gusta nada. Lo. Ademais, é que lo tardas moitísimo. Uy. Hostia, imagínate que Jesucristo fora algo así, de a peña aplaudindo e yo, pa, veña, vai. A ver, a nivel conceptual igual non descarto, Cuidado, hai algo aí que nos estamos a perder, que a Biblia non mentou. Igual había que facerlle caso. Claro, como daquela non sacaban audiolibro, pues eso perdeuse. É verdad. Bueno, outro día puxeme un audiolibro. Eu non sabían que os audio... Pensei que o audiolibro era simplemente un tipo Antonio Mourelos lendo o libro, en plan, morto. Pero puxen outro día un de Sanderson audiolibro en inglés. E bueno, é unha auténtica barbaridade de caralludo. En plan, con son, con música, con diálogos super ben comentados por diferentes autores, non sei. Actores, quero decir. Pareceume unha maravilla. Pues nada, estános dicindo aí Farún que ti eres como saltadores estes de atletismo que pides que te aplaudan, que te animen. Sí, exactamente, en plan agrada ali un tipo de Kenia pedindo ya un de Suecia que lle aplaude, o tipo non sabe quen é, nin sabe onde está, nin... Aí está. Bueno. Pasa tamén aquí a nivel local, cando ven a xente que sei do equipo de Cuntis e pides aplausos en Pontevedra, non? Sí. Pero a xente é moi boa e aplaude igual. Mima SS, pero unha... Mars. As SS. Non é a primeira vez, verdad, Mars? No. Estáse volvendo o bot ese que decíamos do Twitter.
Eu son un bot, en verdade. Aproveitamos, bueno, eu creo que nos dá tempo a facer unha última. Levamos 50 minutos de directo, 50 de vivo. Facemos unha última, parece, che, Carlos. Pois darlle que 5 segundos. 5 segundos. Nada. Vale, teño que dar eu. Vale, perdón. Quería aproveitar, xa que rematamos co internet un pouquiño, o tema da Gruta, que é ese podcast que tede semanalmente, digamos, en aberto os domingos. Corríxeme, Carlos, se non estou aquí dicindo cosa certo. Sí, todo iso certo. Que se pode atopar a xente na Gruta de Guizamaluque? Pois na Gruta de Guizamaluque pode atopar a 4 persoas que lle gusta falar de videoxogos, informar tamén un pouco, divulgar un pouco a palabra da industria. Ven sendo iso, pois un programa de actualidade, estilo estricto, e creo que é moi asequible, o sea, é moi asumible por calquera, ¿no? Incluso mesmo ainda que non seas un fanático dos videoxogos ou queras meterte así un pouco no mundiño, creo que podría ser unha porta de entrada para enterarte de algo, ¿no? Decimos por aquí. É un programa, eu creo, da máis lixeiro, humor, o sea, non é nada serio aí de 4 persoas sentando cátedra, non? O digo, de ali o discurso de misa. Creo que é algo máis lixeiro que iso, é unha cousa para pasalo ben, para botar unhas risas, e pouco máis. Sobre todo que faga compañía. Eu creo que os podcasts teñen que ter ese punto de esbardallar un pouco, non? De parola, non? Como din por aí, pois o mesmo. A mí o que máis me gusta dos podcasts, pois que a xente fale. Non só de videoxogos, senón o mellor nós estamos un día falando de videoxogos, pero claro, sabe o tema Andorra e empezamos a falar de Andorra. Efectivamente. Sabe un tema de... Eu que sei, calquera absurdeo, o sea, calquera cousa. Claro, de veganos, de... non sei. Si, por exemplo, o tema este de Goland non tiña ni idea hasta que escoitei o vosso, creo foi de fai 2 semanas, sacado, 3 días, que non sabía nada do tema. Pues mira, que xusto nese caso, digo, igual non había necesidade de coñecelo, pero bueno. Está aí, ¿no? Está aí, sí, é falar un pouco de todo, sen complexos e tal, pero sobre todo, como digo, a mí é importante a idea de non sentar cátedra, nin a pasalo ben, o sea, ni, como digo eu, que ninguén o tome demasiado en serio. En xeral o que dicimos, nin o que tal, porque son cousas que se pensan no momento e ás veces son eu o primeiro que dixen, o mellor esta mierda, a verdade, este razonamento é unha puta miseria, ¿no? Pero bueno, xa quedou grabado, porque xa cambiarei, como todo mundo cambia de opinión a todas horas, pois eu son o primeiro que tal, e máis nunha cousa que nin é moi pensada. No, a parte, pero bueno. A ver, tamén estar en directo, eu creo que todos os que estiveron en directo algunha vez, como no Twitch tamén aplica, supoño, de dicir algo, de dicir, pero bueno, son así... que isto? Sí, o sea, pero bueno, que no fondo é un programa, como digo, controlado, ¿no? Tampouco nos poñemos aí a decir barbaridades ni nada por el estilo. Senón que eu creo que é ameno, non sei, a mí a Gruto que máis para min é un éxito porque ten un público moi fiel, porque os datos é o que me din, non? De que o domingo publicado, pois o luns ten 50 escoitas. A min sempre digo, pareceme unha barbaridade que 50 persoas vayan ali e cliquen e nos escoiten falar 2 horas. Pareceme ciencia ficción. Porque hai 1000 podcasts no mundo, hai 1000 programas, non? O sea, eu supoño que allá o pasallo mesmo nos vídeos de YouTube, que alguén vai ali, aposta, e decida invertir o seu tempo en ver os seus vídeos, non é fácil, e máis sabendo a oferta que hai brutal de entretemento. Entón, non sei, eu sempre digo, é meritorio e agradezo a todo o mundo que perda, entre comiñas, non? O tempo connosco. Coincido co que dicías que iba a comentarlo, pero xa dixeste o tema de que acompaña. Para mí eso pareceme, aparte nestes tempos que a veces pues, socializamos un pouco menos, ou por lo menos falando ou véndonos, pois tamén fai un pouco, ao final socializamos un pouco cos podcasts. É un concepto un pouco raro, pero bueno. Sí, eu creo que sí, que os podcasts están tendo un éxito brutal porque é verdad que escoita xente. E sobre todo permiten unha cousa, permiten facer algo a maiores do que estás a facer, é dicir, o sea, en YouTube hai un componente audiovisual que tens que estar sentado mirando, non? Sí. Ou en teoría é así, sí. Que logo tamén hace podcast e hace mil historias, non? Pero en teoría, pois é así. Os podcasts están feitos
estrictamente para ser escoitados. E claro, hoxe que todo o mundo ten cascos Bluetooth, móvil, altavoces por toda a casa, non sei que, pois é moi fácil enganchar os podcasts porque estás cociñando, estás limpando, estás sacando a basura, andando, pois podes ir con iso na orella. Non molesta, vaya. Hai que far un certifica eso, que sí que acompaña. E logo tamén, eso, como ahora hai tamén moitas canles tamén para interactuar ca xente que fai contido, porque non é só, claro, igual estou pensando en iVox. iVox igual non é a plataforma na que haxa un maior intercambio, pero tedes un Discord, tedes calquera parte de Twitter que sempre se pode comentar, calquera cosa. Claro, sí, é verdade. Ao final hai unha comunidade, non? Quero dicir, a Gruta e Zamaluque é a Gruta o programa, pero logo está o Discord de Morcego, está aí, como digo, hai un lore. Non? Sí. Lo típico lore dos videojuegos, pero é certo, non? Existe, o sea, hai unha narrativa interna, as nosas bromas, que a xente expande logo polo Discord con fotos, con memes, con comentarios, non? O sea, hai un feedback que está aí, o mellor non é en directo, pero existe. Sí, o do Pokémon de Ana, por exemplo, vénseme agora a cabeza, por ser. Sí, por exemplo. pues, sí. Sí, a nos, pasamos, por exemplo, con vídeo que logo fomos repetindo o tema do 23% xogos que teñen dinosauros melloran un 23% automáticamente. Entón a xente eso abrozou, non? Porque xa hubo un momento que xa che completaban a frase por ti. Entón eso é unha cousa maravillosa tamén. Claro, o sea, todo o mundo ten as súas historias, non? E ten que ser, porque ao final ata os humoristas máis famosos teñen as súas cousas, non? Os seus catchphrases. Aí entra o lore, como digo, eu chamo lore, non? Cada un ten o seu lore, pois o Gruta evidentemente ten o seu lore. Teñamos o amigo de Sara, que era como un novo mozo. Agora é o mozo, pero agora xa non é amigo, pero no seu momento era un amigo co que xogaba. Bueno, pues son esas lerias, non? As que molan, pero é porque xa digo, nos falamos un pouco sí, de videoxogos evidentemente, pero se hai que falar de outra cousa, se fala. Un problema, non? Sí, a cousa tamén é un pouco naturalidade. Está ben saber do que se fala, pero se faz aparte de eso, con esa naturalidade, eu creo que tamén funciona moito mellor, ¿no? Claro, exactamente, o sea, aquí non é que, como digo, aquí non se dan leccións de nada, pero bueno, eu creo que na Gruta, pues, falase con certa propiedade de todo un pouco e sin maiores problemas. Acaban de pasar a de cambiar unha ficha pola mesma, xa vos digo, Bueno, home. Non falla. Veña, estamos aí. E nada, estamos... Onde vai isto? Aquí, non? Lembramos, deixeme facer un momento ahora aquí recordamento. Bueno, estamos aquí Recuncho Gamer, estamos con Carlos Pereiro. Bueno, teño aí un rótulo que pon que me molestei. Sí. Pero bueno, en fin, director de revista Morcego. Estamos tamén con Mas Marcelin, que twitcheira estupenda. Estamos, bueno, que dixeches, perdón? Estupenda, que dixe. Cheira estupenda, tío. Eu tamén entendín que cheira estupenda e pareceume maravilloso, Pois, a ver, ese dato non o teño, pero non vou negalo tampouco, o sea, non vou dicir nin que sí nin que non. No, a mí me pareceu mellor. Bueno, sí, a ver, isto lembrame, isto vengo a cousa para traer e presentar a alguén, así, bueno, que cheira estupendo aquí o tipo. A que cheira Mars? Tía, que maravilla. A Mars oe se o Mars, se hablamos da chocolatina, pois eso xa ten outro. En fin, saímos do xardín. Nada, quería lembrarvos que temos vídeo xa desde onde novo na canle tamén de YouTube de Recuncho Gamer, que falamos dos videoxogos baseados en series do Xabarín. Como obviamente hai moito material, fixemos unha escolla, pero bueno, que se gusta que tamén faremos algo máis, porque, bueno, que xa só con videoxogos de Dragon Ball non che dá ningún podcast. Claro. Non che dá ningún podcast. Pero bueno, había algún ben curioso, porque había xogos de Dr. Slump do 83 ou do 84, que quedei abarallado, que estiven aí botándolle un ollo. Ahí está cambiando pola mesma, sí, señor. Bueno, este non me gusta nada, me desordei as cousas. Claro. F. Moi mal. Nada. Sí. Vou esperar a que baixes un poquinho, fago máis preguntas do tema. Nada, e lembraros que taces por aquí polo chat, que agora estamos 10 persoas, ou iso, tío. Non, fai, eu podo con pum, o sea, a min iso ainda me... A cousa se podo ver, porque agora foi responderme e perdime. Teño que demostrar que podo facer dúas...
No, pero déxame lemarles que teñen aí nas recompensas dos cunchos tamén unha cousa para botar un... Iba a dicir unha cousa, un reto mensual para ver se no directo que faremos a mediados de marzo, pois farémoslo co pelo lisado ese concerto do Rock Band. Nada, quería preguntar, claro, todo isto de morcego da gruta de Guizamalú, que está moi ben, pero que a xente tamén pode axudar, en la que obviamente en que sea forma modesta, pero pode axudar de unha forma que é co Patreon. Quería que me contase un pouco en que consiste no caso voso. Bueno, Patreon, por si alguén non o sabe, é unha plataforma na que podes investir en proxectos de calquera tipo creativos e, pois, dar cartos aos creadores, simplemente. No caso de Morcego, pois si temos un Patreon no que meter cartiños aí a algunha xente que eu, como sempre digo, non é... son doazóns puras e duras, non? De eu creo que anima a xente de que che mole este proxecto, pois mete cartiños e forma parte del, sen máis, o sea, non é outra cousa. Non depende Morcego non depende disto, tamén sempre va claro, en plan, Morcego vai existir inda que o Patreon dera 3 euros, pero bueno, evidentemente axuda, como se di, pon en valor o traballo que hai detrás, porque ao final, pois evidentemente hai tempo, hai certo esforzo mental e temporal, pero bueno, merda. Pero vaya, que sempre digo a xente, non é cuestión de cartos, non, como dicía meu pai, non é cuestión de pasta. Non o é. Pero bueno, todo é benvido e todo é ben usado. Os cartos que chegan realmente son para pagar a colaboradores e xente que quere escribir, porque Morcego, todos os artigos de xente que escribe que non son eu, literalmente, vaya, o sea, son pagos. É dicir, eu pago a xente. Evidentemente, realmente é o público que paga, non? O sea, a xente que non segue, sen máis. Pero creo que que son xornalista, pois é importante que toda... Bueno, pois que se alguén perde o seu tempo escribindo un texto, pois ese tempo debería ser pagado con algo. Pois nada, eso, poderlo encontrar se buscades Patreon e Revista Morcego, calquera buscador eu creo que vos a ir a... Sen ningún problema, digo. Sí, patreon.com/revista Morcego está aí directamente. Non hai perda de ninguna clase. Sí, é que aparte... Patreon é o de ser mecenas, pode ser mirar de esta maneira. Sí, hoxe en día. É mensual, é un cambio automático e tal, é unha plataforma americana, bueno, eu vou na liar, eu perdo aquí. No, ti non perdes, tranquila, aguanta máis. Mar. Esto está... está mal. Demostra. Demostra que eu sei que... Demostra que sei que sí, Se alguén pode... Vai para arriba outra vez. Se alguén pode... Estamos xa piques, se alguén fai unha liña, ainda que se chama liña, estamos. Aí está. Ah, grazas. É que mira de que buraco me fixo a máquina aí. Oye, cando vamos a matar? Vale. Eu chorando xa, pa. Oye, cando ven a... Ui. Cando ven a movida, ¿no? Logo... Tía, esta... Logo pasoche unha pregunta que vai para ti para... Polo tema de Revista Morcego, que bueno, que isto tamén, imagino que xestionar comunidades tamén ás veces, eso, que dis ti, sendo tamén un equipo modesto, digo número, que decir, non estamos falando aquí de ninguna departamento do grupo Prisa, por exemplo. Claro, fálame aquí, pregúntame sobre o tema dos comentarios, se volverán á web, ou a parte de comentarios. Non. Vale, xa está. Pregunta, rápido, ok. Non, creo que dan chollo. Non, creo que dan chollo innecesario. Creo que se alguén quere comentar algo, que o comente en Twitter, ou que comente no Discord, ou que o comente na casa, ou por correo, Sí. Como digo eu, xa sen problema. O da páxina non, porque dá... Imagínate que alguén pon burradas. Sí. Racistas, xenófobas, o que sexa, vale, eu o mellor non podo correxilo iso ata 5 horas despois. Claro, porque eso... Cando chego xa estivo aí 5 horas esa merdona publicada. Non. Eu non me gusta nada os comentarios das páxinas en xeral, porque vexo
sempre vexo que dan problemas. O sea, todas as páxinas que eu coñezo que teñen comentarios, sobre todo no sector do videoxogo e tal, o único que vexo é un nido de trolls e de tontería. Entón non compensa, non compensa. O sea, que dá máis traballo, ademais. A mí non me para nada me compensaría telo. Aquí dictadura pura, aquí non opinan indios. No, pero podelo facer noutras canles, no que xa tamén non tanto Sí, se expón ao medio. Creo que se alguén quere opinar de algo e ten de verdad interés en poñer un comentario, sabes, o que sexa dese estilo, pues vaya a Discord, vaya a calquera lado e comentámoslo abertamente e créase o que se teña que crear, ¿no? Isto, como digo eu, non é para evitar críticas, todo o contrario. É para que me digas esas críticas se as hai por unha cable mellor máis apropiada que por un comentario que queda aí, non sei, que parece un sitio horrible para... É que non sei que aporta, que nunca souben que aportan os comentarios nas noticias. Non sei. Si, sobre todo xa nunha época Levo moi mal, sinto cos comentarios, pero a verdade é que vexo cada cousa en páxinas alleas que digo, joder, o que tendes aquí montado, amigo. E se os manteñen en páxinas alleas é por pura visita, tamén vos lo digo. Mira, leuchamente, porque alcaín tamén eso, sobre todo as burradas que comenta a xente nas web dos xornais. Sí. Sí, é que é unha cousa absolutamente tola. O sea, ti ves os comentarios da Voz de Galicia, os comentarios do que queiras, escollo medio, non aporta nada realmente. Eu, de cada 100 comentarios, hai un que aporta, sabes, unha información interesante ou tal, pois o 1% creo que non justifica o traballo que un ten que ver e as burradas que se escriben, algunhas delas mesmo desinformación, insultos, no, que va, nin de broma. Isto non sei onde metelo. Aquí, aí. Dinos aquí a que cheira papá que les teña sorte de momento de que nunca houbo xungla, di. Pero eso, que é bonito tamén a xente que escribe aí simplemente porque lle gustou. Sí, pero por iso digo, tanto positivo como negativo, que me poñan por... Claro. Aquí hai mil vías para... O sea, que para min sería máis traballo. Sí. E ademais pensade que Morcego ten todos os días artigos, ou case todos, sabes? O mellor, se só tives un artigo, reportaxe cada X tempo, pois sí, non me importaría mellor facer ese traballo. Pois mira, a xente comenta, que guai, vale. Pois sí, pero que eu todos os días teño novas. Claro. Entón todos os días teria que estar pendente de ver a que escribe a xente aí. Sí, según que chega algunha antiga, envenénase tamén. O sea, que ao Bueno, final... e tamén iso é certo, que sí que me pasaba cando estaban. Sí que recibía moito spam, alert random, de join this web and reach people, tiña bastante diso. Acórdome que en publicacións antigas en Vira Conta aparecía ese tipo de rollos, e claro, xa dixen, buah, chao. O sea, claro. Un día que dixen, no, que además era rollo de nada. Xa non me lembraba. Mira, unha das cancións era por iso tamén, o do rollo spam super random. Vale, non se pode virar, moi ben, moi bonito todo. Pareceme estupendo esta idea que tiveches, Virgo. LOL. Non, pero, por exemplo, eso que dis tamén forma parte de, non sei, ti queres crear un tipo de comunidade que lea... É un pouco protexer a tua comunidade tamén de que lea cousas que non lle ven a conta. Sí. Penso eu. Sí, totalmente. Que non... E que de verdade, eu vexo os comentarios das novas, joder, da Voz ou de moitos medios e o único que vexo é unha negatividade absurda. Pois para iso é que non... Para parir as cousas ni que non paso. O sea, que digo eu, o sea, non... Cero aportación intelectual, sabes? O sea, non vexo ningún debate, vexo insultos, vexo trancalladas, vexo tonterías. Non vexo comentarios de decir, pois mira, aquí das un debate interesante, tal. Non, vexo todo o contrario. É un nido de... Xa non digo de trolls, porque eu sempre digo, a min non me importaría que houvese algún troll e me tolease a min a cabeza. A min, persoalmente. Perfecto. Pero no momento en que lle pode afectar a un terceiro, ou sobre todo iso, a xente que escribe invitados, non? A Morcego e tal,
pois non. O sea, entendo o comentario crítico ben feito. Pero o comentario paso por aquí e digo 4 cousas tal, ou peor aínda, que comentes para comentar faltas de ortografía, que xa me parece como o seguinte nivel de pesadez, non? De decir, tío, aburreste moito e tes que vir, da igual, o sea, pareceme perder o tempo. No. Que isto, perdona que teño que lembrar xusto un chío que compartiches ti, que era de esto Masterchef, que era unha nai que lle corrixía o imperativo ao seu fillo. Claro, pero é que a mí non se me ocurre a mí non se me ocurriría nunca corregirlle as faltas de ortografía ou de gramática a un descoñecido. Claro. É que non se me ocurre, sabes? O sea, que digo, pero bueno, hombre, só tes clase, para iso vai ali que che ensine. No, hombre, no, é que non. Pero como nesta sociedade, pois todo o mundo ten que opinar de algo e ten que ir rapidamente ali a dicir a súa movida, pois así estamos. Sí. Coméntanos, Alcaine, eso, que os pan espantoso. Resumindo un pouco tamén, que ao final, que en que momento tes ti obriga de darlle voz a calquera que pase por aí? Claro. Sí, é que ninguna, absolutamente ninguna. E como non teño esa obriga, tal. Eu creo, sempre confío, de que aquel que quera aportar algo interesante, algo guai, vai ir por outra vía e vai no comentar, sabes? En plan, tanto van como para ben como para mal. Se algo lle ofendeu moitísimo, seguro que mo manda por correo. Se algo lle pareceu moi ben e quere, non sei, tal, seguro que o di por Discord ou por outra plataforma ou tal, o sea, hai pa todo. Se é tan grave como que precisa comentar, precisa deixar a súa pegada, seguro que acaba facendo. Pois sí. Aquí un momento de concentración, que estamos... Silencio de concentración. Sí. Acaba de facernos unha bastante pesada. Nada. Sí. Bueno. Sí que hubo liada. Tranquiliño. Está dominado, esto está feito, Bueno, estamos... Hai que facer unha máis. Aí está. Aí está. Ala, encher un pouquiño. Que isto xa é o nivel 3, non? Este Virgo, este é o meu, Anda, pois mira, nos... Bueno, sei se Mars quere dicir cal é o seu, pero sei que é o mismo que o meu, así que... O meu que? O meu que? O teu signo? Leo. Lion es Kennedy. Pois igual caeu. Estamos aí cerca todos, aí somos desas... Ay, no, claro. Somos... Bueno, somos esa xente que non celebraba mira, o cumple cos amigos, non? No cole. Arranxado. Digo que somos esa xente que non celebraba o cumple cos amigos no cole. Xa, fatal. Que trauma. Eu nunca celebrei no cole, porque eu cumplo 8 de setembro, era xusto un poquinho antes de... Claro. Pues, 8 de setembro... De empezar as clases. 8 de setembro, mira, vou non lembrar porque teño un familiar tamén. Bueno, un familiar e o meu proxecto fin de carreira. Que tamén foi entregado. Tía, eu nin idea de cando, nin puta idea de cando presentei o proxecto. Eu sei non porque foi... Cheguei ali... Eu sei porque foi o mismo día. Cheguei ali... Sí, perdón. E dúas persoas do tribunal non leran o traballo. Eso só é pasar. O sea, porque eu comentei, claro, eu sabía que era unha exposición e dicíame non é explícalo todo, é simplemente unha parte expositiva tal, e vale. Bueno, o proxecto era unha serie de artigos publicados nuns medios e tal, era como un traballo moi práctico, non? Sobre tesouros de Galicia, un rollo ecolóxico e de patrimonio, tutelado por Manuel Gago. Bueno, tal. Chego ali e digo, bueno, como xa leron os artigos tal, eu non o lin. Dime unha. Eu. Bueno, Pois GG. GG. O sea, non... que facemos? O sea, que non sei, isto vai sobre... Non che vou ler os artigos aquí, non podo lerche os artigos eu aquí ahora mesmo, o sea, non ten sentido ningún, non... Era un proxecto práctico, sabes? En plan, non... Isto só un... Vale. Total, que ao final, claro, salí o decano, que era un dos... un dos que estaba ali tirando as mans na cabeza, en plan de... mierda. Xa volvemos facer, sabes? Esa expresión de mierda, outra vez. Outra vez quedando mal. Pois nada, terrible. Que a miña experiencia na universidade é de outro nivel, Bueno, hai sempre de todo. Claro, eu lembro, principalmente porque naceu o mismo día que entreguei o proxecto fin de carreira, esta persoa que me refiro, tan claro.
Acordaste de que sexa por Pero xa cousa. digo, nin idea de cando presentei, nin idea da data, vaya. E aparte, Cero. é un proxecto de fin de carreira o meu que está super vixente porque foi un videoxogo en Flash. Que guai. Vamos, En paz que xa non descanse. o poder jugar. Pero... Home, podes xogar porque se tes a aplicación en offline, pero... Es que telo por aí tamén. Non, teño. De feito, pillei no fai un par de meses e dixen, uah, isto ve Ubisoft e chora dos bugs que hai. Que é unha cousa maravillosa. Pero bueno, éramos xoves. Sí. Logo hai xente que foi ben que rematou un Gato Studio, por exemplo, ou traballando máis cousas, pero bueno, en fin, non imos entrar en detalles. Grelo 0.5, efectivamente, Farun. No, a cousa que Grelo 0.5 tiña non tiña Endless Run, pero a cousa que éramos aínda parvos, fixemos 10 minixogos, co que eso supón pensar 10 formas de programar un videoxogo, que eso xa de tiñamos tempo. En vez de facer un plataforma así que vai funcionando, no, 10 minixogos. Un de disparar e clicar, outro en plan tambor giro. É unha cousa moi mal todo. Algún momento rescatarémolo, pero quero contar tamén cas co-creadoras, porque isto sí que era un traballo, digamos, en equipo. Feito, unha delas ben a coñecedes porque é tamén colaboradora do podcast, que é Lara. De cando en vez temos pesadelos tamén. Hostia, unha das túas colaboradoras, Rita Calvo, estudiei con ela. Anda. Jolín, vale, na miña clase. Pois teño que comentar, porque de feito, mira, xusto que vou anunciar logo aí nun momento cando remate esa partida, vai estar Rita. Pois sí, Rita estará por aquí o martes, tamén con Fer Liñares. Imos ter convidadas no Twitch tamén especiais, pero digo volo ahora cando remate, porque quero anunciarlo con certo sentido e non estar preocupado de se mete unha ficha onde non é. Que as cosas hai que anuncialas ben. Pois sí. E nada. E bueno, lembrar sempre que ahora como teño un bot aí que me fai o traballo, pois non ando aí tan activamente dicindo, pero bueno, lembrade que de momento seguimos sen ter un filtro no Twitch para poder atopar retransmisións que estén feitas, que se estén facendo en galego. De momento, pois cada un pon no idioma que quere, algúns español, outros portugués, outros, pois non sei se hai o Klingon, pois poñan a Klingon. A cousa é que podedes asinar aí o bot vai no poñendo de cada pouco, que podedes asinar para axudar a que a ver se os de Twitch se animan a poñer aí o galego como idioma. A Carlos non lle estou contando nada novo porque sempre o chamamos cando hai que facer algún programa especial de Twitch en galego para que participe. Entón, eu xa sei que te firmaches, Carlos. Sí, eu firmei. Imaginaste que non, que eu en plan fora un colegado e dixera, non, porque eu non creo que... Non sei. Bueno, ás veces pasan cousas destas. Que eu, por exemplo, que a miña conta personal de Twitch non sabes canto tardei en seguir a reconcho game. Me digo, anda, que non lembraba que tiña conta personal. Pues, queremos ben. Pero bueno, isto tamén, o mundo das múltiples contas de redes sociais, eso tamén dá para Tamén, sí, falar. tamén dá para falar. Ai. Volvendo antes un tema con unha cousa que me lembrei cando comentaches o de... Claro, se ninguén fixo morcego, pois teria que facela eu. Isto veuseme a cabeza cando foi o tema de que hubo... Bueno, máis ou menos unha vez a semana pasa que algunha cousa do TikTok, pero que empezan no Twitter a decir que cousas me estás dicindo, en plan de... Sí, ranciadas destas de el gallego, digamos. Pero claro, eu pensando, moi ben, está ben que vos quededes un pouco así escandalizados, pero a maneira de evitar ou de facer que haya outro tipo de cousa no TikTok é de vos ali e tamén poñede vos o grande área. Isto tamén. Exacto. Porque isto sí que se está sumando bastante xente que andaba, por exemplo, do Gali Twitter ou así, xente que tamén ten contas, que está aparecendo agora polo TikTok. Que a ver que tal. Como o vedes? Sí, no, eu non teño, o sea, teño TikTok, pero non subo nada, ni fago contido aí, ni... É puro... Vexo de vez en... moi de cando en vez o que hai. Pero é demasiado para min, é demasiado mozo. Xa Instagram eu non me gusta demasiado, pois xa iso o TikTok para min xa... É que ten unha cousa que a min... O sea, hai xente moi creativa aí, pero logo hai unha morea de xente que hai unha morea de xente que replicar en ningún caso mellorar.
Porque esa cultura do remix pareceme interesante, pero un remix hai que facer o mix. O sea, non vale con re. Sabes se me explico de alguma maneira. Entón, claro, sí, sí, hai cosas que son preguiza. Moi ben, aí Lobeira Today que acabe de botar todos os cunchos que ten, porque é unha cifra ben redonda, como é 2473 cunchos que te deben ter por aí guardados. Pois nada, para o tema do alisado. Que bonito que é o pelo rizo. Pero, que mal, pero que para mal. eso xa está todos os días. Mima, Ui, estamos aquí ante a fin. Estamos aquí, que non podo virar. Que queres que faga? Non, eu podo aquí alongar 5 segundos para darle así un enrínculis, pero efectivamente, como di Alcain, perdimos, cadrou moi mal, perdimos todos. Cadrou moi mal, perdimos todos. Bueno, pois mira, xusto máis ou menos, mas xusto non, pero nunha duración bastante correcta. Bueno, hostia, estábamos aí, efectivamente. Dios, canta liña eliminada, nunca se eliminou tanta liña, tal. Pois nada, iremos deixando por aquí. Deixademe antes de despedirvos, saímos, que non isto xa vai tal, se deu aquí a sair. Vou a mutear un pouco o xogo para falar así con calma con vos. Antes de despedirvos, deixademe anunciarvos tamén os que estás aquí, os decís que estades por aquí agora mesmo. Gracias tamén por participar, que estuveches aí comentando bastantes cousiñas, tamén axudando na conversa. Sempre se agradece, xa sabedes. Que este martes que ven tenemos directo no Twitch e faremos un directo así un pouco híbrido, porque tamén vai ser parte do podcast que tenemos os xoves que ven, porque aparte de ter a Rita Calvo, como ven aí recordaba Carlos Pereiro, estará Fer Liñares, e imos ter de convidadas as Tanxugueiras, que van a estar connosco aquí falando un pouco dese temazo que de Midas e un pouco de todo que le van facendo, que é moi interesante, porque tamén esta maneira de un pouco de reinventarse tamén en época de pandemia, con facendo máis contido para a rede, non só, digamos, música propiamente. E tamén intentaremos aí, pues, bueno, preguntarles un pouco como levan o tema dos videoxogos, se levan o tema videoxogos, seguramente lles ensinaremos a un xogo musical e intentaremos tamén así xogar un pouco con las alguna cousa se pode por aí. Pero eso, lembrade, o martes que ven ás 10:15 nesta canle, durante unha hora, temos aí as Tanxugueiras tamén pasando polo recuncho. E anunciado isto, darvos as gracias a vos dous que andades aquí, Mars e Carlos. A verdade é que eu, se vos digo, non tiña moi claro como iba a desenvolver esta partida hoxe. Bueno, ao final un Tetris, xogas e tal, pero a verdade é que eu gustoume moito esos derroteiros de falar do internet. un ou un, que lle din. E a verdade é que agradezo moito que botades aquí un ratiño polo recuncho e laretar por aquí. E agora, o silencio incómodo. Non, eu estaba esperando algo máis. Nada, iso, lembrade, tedes a cousas que fai Carlos na revista Morcego e na Gruta de Guiza Maluque. Para quen non lembro o nome, buscade Gruta Final Fantasy 9 e ese é o nome da gruta que vos hai. Non, hai algo, viva por Morcego, está ali na página, está mesmo insertado o iVox aí a saco. Sí, a verdade é que é moito máis doado que propoñeu, pero bueno, así tamén a xente que vexo o Final 9, que tamén é ben interesante de ver. O dito, nada, nos voltaremos mañá, pero imos facer así unha cousa freestyle, entón pasaremos algunha hora indeterminada que anunciaremos por redes e estaremos de volta. Nada, imos, se vos parece, facer aquí unha raid a ver quen anda por aquí. Dalle aí. Sí, imagino que van a ser Clan Kirfed. Sí. Pois mira, vou ir a Miguel Fieiro porque está co Resident Evil 3 Nemesis. Teño a dúbida se co remake ou non, así que esperad que vou aquí. Veña, en plan. Efectivamente, os que entredes no chat ahora cando fagamos a raid, poñe en mayúsculas, ben importante en mayúsculas. Así que moitas gracias Carlos, moitas gracias Mars, o resto vémonos por aquí polo recuncho. Veña, Aguriño, grazas por a invitación.